Quedan 2 minutos para as 5 da tarde, estábamos coñecendo a Loli, esa petición que lle fixo o Santo Antón antes de atopar o que foi o seu namorado. Sí, un pouquiño antes de facer os 15 anos. Pois era no mes de julio, que viña aí el Carmen, e nada, fun a misa, como a todos os domingos, e puxime debaixo do santo e dixen, San Antoniño, axúdame a buscar un compañeiro alto, guapo, bueno, fiel. E a semana seguinte xo tiña. Xo conocín. Onde o conocestes? Eu iba no autobús, po meu traballo, e ele iba pa náutica, que ele estudiaba náutica. E cando eu subí en Gondomar, e claro, ele subiu en Nigrán, e cando subiu aquel cachome por ali arriba, porque era alto, era guapo, subiu aquel cachome por ali arriba, e co aquel pelo rizo, eu agachaba, porque eu non era de mirar, eu agachaba. Levabas mandilón? Levaba ben posto. Sí, ben posto. Ele agarrabas así a barra, pero mismo encima de onde eu estaba. Eu tamén lle gustei. Porque incluso cruzamos a carretera xuntos, porque eu tuve que coller un Vitrasa e el outro. E, oye, dime, miña irmán Sara, o da camisa de rayas, mira pa ti. Eu, claro, eu era tan cobarde, e nunha desas fixen así, e topámonos de frente, as miradas. Uau! E nada, ele foi para a súa escola, eu pos o meu traballo. Pero aí sentistes algo? Sí, moito. Aí decataxeste que viña de parte de San Antón. Que era San Antonio que mo mandara. Sí, non? Que era San Antonio. Ten que ser este. E eu creo que ele tamén lle pasou algo parecido. E depois volveucho mandar ao baile. A festa al Carme a Bayona. Isto foi un lunes. Logo pediu a Virxe do Carme, Sí. entendes? Na festa del Carmen, alá andaba ele, ca cabeza no aire, buscando, porque era alto, hasta que me viu. Cando me viu correndiña a buscarme. Para bailar. Para bailar comigo. Enamoráronse Sí. a ritmo de cumbias. Sí, señor. Qué bonito, qué bonito. ¿Qué recuerdos te trae esta canción, Loli? Qué bonito, qué bonito. Porque entre baile e baile... Entre baile e baile, transcorriu tempo. Eu, pois, solía ir ás festas con meus pais, con miñas irmáns. E ele iba. E quedábamos para bailar, pero despois ele ibase para a súa casa e eu para a miña. Que a miña quedaba a mitad de camiño, el tiña que aínda andar o doble. Canto. 6 kilómetros andando. Iso si era amor, Era. E un día de chuvia, que eu non contaba con el nin de coña, apareceu na miña casa todo molladiño, parecía un polo. Eu non contaba con el, porque era un domingo, pero xa éramos novios, Ai, Aí vale. xa éramos novios. Pero despois, ese home, guapo, alto, como ti nos estás dicindo, embarcou. Xa andaban, el estaba estudiando náutica, xa anduvera o mar antes. Pero ti esperástelo. E despois el marchou pa Coruña. Cando empezábamos a ser novios, aínda non había nada formal entre nós. E claro, el marchou, el non me dixo, Loli, non vayas a ningún lado, queda na casa. Non, el marchou e eu quedei. E puxeme a traballar, seguín traballando. E un día, éntrame por un pasillo pa diante, uns pasos tan sonados, me eran tan familiares a cando miro diante miña. O home da miña vida, hasta eso foi... Era tan o home da túa vida Ese que día nos caeu contas... o mandilón. Sí. Bueno, ese día no, pero ese casi, día ainda casi. no, más o menos. Ese día no, pero casi, casi. Estabades tan enamorados que os 18 anos, cando se foi para Mili, para Ferrol, ti collestes un tren ca familia del para ir o visitar, e que pasou aí? Que simpático, sí. Eu ca fina da miña sogra, que era especial. Meu cuñado, que tamén falleceu, miña cuñada, que vive, que é a única. Collemos un tren para ir a mirar o xurar bandeira a Ferrol. E fomos,
Pero a miña sogra era moi precavida e tiña un fillo moi comilón, Sí. que era o que levábamos con nós. Ela coseu un cacho de xamón con patatas, as inteiras. El sabía que a nai levaba as patatas, E polo medio do camiño empezou a cantar a nai: mamá, mamá, eu quero, mamá, eu quero, mamá, eu quero comer, Vai a nai, quita de perola, pon ali encima do asiento, e ali nos pegamos unha merendola. No medio do tren que a xente ali, A mira. xente babeaba, todo o mundo lle cheiraba, mira, é verdade. Estamos che vendo co teu namorado nunha foto, Loli. Pero que guapísimos os dous, ti con esa mini saia, aí, esas botas altas, Sí, non? era o meu estilo, Era o teu estilo. Sí. Que guapísimos estabades aí os Sí, dous. sí. Os 3 anos de noivado casastes con ese namorado. Como foi o día da boda? Foi, mira, aí está, ai, meu amor, moi bonito. Foi un día, pois, familiar, non foi moita xente, o sea, éramos sobre 40 personas. Sí. Pois, un banquete normal. Hai unha anécdota. Sí. Que ese día que eu me casei, e máis el, foi a primeira vez que cambiaron a hora, eu casei-me en outubro, que cambiaron a hora en España. Anda. Claro. Entón, como cambiaron a hora e nós non estábamos, a modista tiña mo vestido, ela foi pola hora dela e cheguei unha hora tarde A boda? á iglesia. E casi quedo sin home. Pero mira que guapísima estabas o día da boda, casi Loli. quedo sin home. Mira, ese é a miña sogra, o meu sogro, Manolito, o meu cuñado e miña cuñada. E pa ali están as miñas 5 irmás, o meu pai e a miña nai. Oh, un aplauso público, por favor. Levabas un velo enorme. Sí, era sencillo, pero grande. Mira, e pronto viñeron os cativos. Pois, a verdade é que quedei embarazada xusto o mes de casarme, porque o meu home non estaba na mili. Claro. Ainda lle quedaban 8 meses, porque daquela eran 18 meses de mili. E ainda lle quedaban 9. Bueno, 8 xa, despois. Sí. Pero quedei embarazada, Claro. pero eu traballaba en Casamar, fileteando pescadilla congelada. Eu seguín traballando hasta que pude. Claro, tú vestes un neno, despois Claro, deu a nena. cando non pude seguir, tuve que ir para casa. Claro. E logo tuve ese neno de cesárea, Sí. con 7 meses e pico, ainda non tiña 8 de embarazo. E logo, aos 4 anos, volvín a quedar embarazada da segunda nena. E depois veo a sorpresa. E logo tuve unha sorpresa. Como foi esa sorpresa, Ai, Loli? que cousa moi bonita esa sorpresa. Porque ele estaba na náutica, estudiando, da primeira había estudiado para segundo, estaba estudiando para primeiro. Entón, a Casamar quedaba ao lado do centro médico, ali na Ribeira. Entón, el díxome, porque ele traballaba, xa acabara, Sí. estaba nun congelador vaciando naves de pescado. Sí. Entón, el díxome, paso que vas, pasas por a náutica e mira se tiña no tablero algunha suspensa. Vale. E claro que fun. E tiña 3 3 suspensas. suspensas, pero bueno, alá me meteron, puxéronse a facer ecografía, unha chea de pa diante e pa atrás, e dixía, pero que pasou aquí? E que apareceu aí, Loli? Apareceu, que viu o médico, tocou, ¿tienes descendencia jamelar? Yo no. ¿Y tu marido? No. E dime, pues, aquí dentro hai 2. O el público que tiña semelgos, Aquí dentro hai Sin 2. contalo, E dixo eu, o meu marido suspendeu 3. Dios mío. Iso sí que foi. É que Si de che verdade, robalas, saca un equipo de fútbol. é que lle costou máis ao teu marido asimilar os suspensos ou os xemelgos? Pois agora vamos ao conto, porque Vamos ao resulta conto. que eu estaba en Vigo e ele estaba en Moaña. Eu estaba a miña irmán comigo, a miña irmán Mari e máis os 2 meus fillos. Cando salín, mamá, porque o meu fillo quería un neno, tiña 15 anos, e a miña filla 9. E ela quería unha nena. Entón, mamá, que é iso? Estaba aquilo cheo de homes. Así porque é onde fan o control da libreta pomar. Sí. Estaban facendo exame médico. Sí. E aquilo estaba cheo de homes. E
E di, mamá, que es? E digo yo, tranquilos, cari, uno para cada uno. Meu fillo pegou un salto que chegou arriba ao techo. Pegou arriba ao techo. Bueno, eu non me podía perder esa cara dese pai cando eu lle contara. Claro. E tiña que contarlle por teléfono. E dixo, diso nada. Aquí en persona. Aquí era 1 da tarde, hubo que coller o coche en Vigo, eu collín o coche, fun a Moaña, e chegamos adiante do frigorífico. É real, está dentro, sale. E claro, salen moi rojos do frío, sabes, morotados do frío. Sí. Aunque levaban gorros e tal. Bueno, saliu así morotado e tal. E dime, como estades aquí? Non, dixo, porque che teño que dar 2 malas noticias. E dime el, como? 2 malas noticias? Sí. E dime el, dime a máis boa. E digo eu, a máis boa que suspendeches 3. Atención. Ai! Entón, cale a outra. Se a máis boa, cale a outra. Aquí dentro hai 2. Empezou a quedar pálido, que aquel color que traía todo aquilo, se lle marchou, e casi nos cae o mar. Pero a partir dese momento, fui unha muller máis cuidada do mundo, me traía en bandejita. Pois elas viñeron con 7 meses, claro, apuradas, pero el me truxo, estaba enamorado das súas fillas. E deses netiños que tuvo que non pudo conocelos. Claro, non os pudo conocer porque logo de máis de 50 anos de matrimonio, se queres pasámolo rapidiño, pois chegou un momento moi duro para ti. Tivemos moitos problemas. Hubo moitos problemas. En todos os matrimonios hai problemas, pero sempre nos apoyamos un no outro e fomos sempre para arriba. Sempre para arriba. Sempre. Pero eu non sei que o que queres que che conte a morte dele. Houve un accidente, non? E faleceu. Claro. Porque nós montamos, tiñamos un barco, o barco fundiuse, e nós queríamos seguir traballando porque temos unha filla porque necesita axuda. Entón, montamos unha quesería de cabras murciano-granadinas. El foi a aprender, fomos a aprender o curso, facía os quesos, eu vendíos, e aquilo foi unha preciosidade. Unha preciosidade aquilo. Pero viu malo despois. Quixemos ir a máis. Compramos unha finca grande para facer unhas naves máis grandes. E logo diso, pois viu que el foi a buscar 92 a Murciano, pero tiñan días de nacidas e había que darlle nunha amamantadora. Era moi especial. E comprou un trator. E con tan mala suerte que comprou un trator para axudar, porque todo canto lle dábamos ás cabras era todo natural. Nós non comprábamos piensos. Os veciños todos volcados en nós, todos. Quero nombrar a Peitieiros e darlle as gracias a todos os veciños de Peitieiros. Se portaron de maravilla todos, con ele e comigo. E nada, pois, estábamos limpiando esa finca, e foi buscar o trator, faltábame, fun en busca del, e só topei debaixo da roda do trator. Topei. Faleceu no momento, despois de máis de 50 anos de matrimonio, foi un duro golpe para ti, tuveste o apoio da tua familia, por suposto, de todos os veciños apoiándote. Dos veciños de Peitieiros, gracias, mil gracias. Hasta me daban de comer, me miraban, que sabían que eu non comía. Paraban, Loli, entra a comer. Sí, é verdad, todo iso. E logo dun tempo empezastes a cambiar a tua vida, fostes para un apartamento máis pequeno, e tras 9 anos soa, chamastas a este programa. Sí, señor. E contasnos que iso, si queres, gustaríame que si o contases, porque pode axudar a xente que estea na casa, que no momento en que che dixeron que ti viñas a este programa, que fixestes? Mira, o primeiro que fixo foi ir á peluquería a cortar a melena. E dixo, non tiño máis o pelo. O meu pelo está quedando blanco. Que siga blanco. Fui a peluquería e comprei este vestido para vir aquí a estar guapa. Fíxoche ilusión. Moita ilusión. O que nos decía antes Lucía, de repente vistes unha luz. Sí, señor. Algo me iluminou. Pero estaba feliz de vir. E agora que estou aquí, estou tan agradecida. Sodes tan vos todos. Se está tan en familia aquí, que aconsello ya a toda aquela persona
que estea sola, que necesite compañía, que veña que aquí encontra compañía. Gracias, Loli. A ti, Loli. Imos dar ese número de teléfono. Sí, por Gracias. favor, aplausos. É que son momentos nos que eu mesma me emociono cando vos escoito decir eso, porque é un pouco a nosa pretensión, e que non lo digades está moi ben. Pero imos dar ese número de teléfono de novo, ese 881-365-999, ese teléfono cos que nos gustaría que tivesedes polo menos esa ilusión, e que o pasasedes ben con nos, e que atopásedes esa compañía. Como nos gustaría xa que chamase a alguén para coñecer a Loli, imos a decir un pouco que é o que nos pides, vale? O que lle pedistes a Merce, a redactora que falou contigo. Sí. Vale, un home que teña boa presencia, que sea fiel, que sea cariñoso, bailarín, pídenos, familiar, que lle guste estar en familia, educado, que lle guste pasear, falar, ir de viaxe, máis ou menos de cerca, de onde ti eres, hai que ter en conta que ti eres da zona de Nigrán, de Cilo, e máis ou menos da tua idade, que lembramos aquí Loli, aínda que non nos aparenta, ten 70 anos. E soa xa o teléfono que casi levanta o público de Camariñas. Imos a saudar. Que tal? Moi boas tardes. Hola, moi boas tardes. Hola, Hola, con quen falamos? me chamo José, Hola, José. De onde nos chamas? cerquiña de Porriño. Cerca de Porriño, bueno, máis ou menos, Sí, Porriño, Nigrán, sí, por aí quedan. sí. José, cantos anos tes? 68. Moi ben, moi preto dos 70 que nos pedía a Pepi. Ti eres un home... Loli, é que estou con Pepi non nos saco da cabeza. Eres un home o que che gusta bailar, pasear, viaxar... Sí. Bueno, bailar eso xa... un pouquiño menos. Bueno, me gusta, pero... vamos a ver... Non é que sepa moito eso. Bueno, pero enséñache a bailar aquí, Loli, tampouco hai ningún problema. Por eso non habería problema. Mira, eres un home fiel e cariñoso. Home, eu penso que sí. Pregúntalle algo ti, Loli. Estás viudo ou separado? Estou viudo fai 14 anos. Moi ben, encantada en conocerte. Moitas gracias por tomar. Igualmente, sí. Gracias. Queres saber algo máis, Loli? Ti aproveita para preguntarlle. Mellor pasamos o número de teléfono. Sí, porque eu que quería preguntar. Gustache a huerta? Sí. Pois iso é encantador, se che gusta a huerta e o jardín, xa non fai falta ir a bailar. Fai algúns anos que non traballo nada, pero bueno, si traballei bastante na huerta, A ver, Bueno, pero pois... que lle pregunta, se lle gusta a horta ou se lle gusta traballar nela? Home, traballar. as dúas Cambia a cousas. cousa. Pero bueno, claro. Pero bueno, ti axudaríasme se hai que arrancar unha herviña ou vais a facer como facía o meu marido. Sabes que cando había que ir a coller o fruto e recollío de maravilla. Cando había que arrancar unha erva dicíame, esas das Dios. Mira, ímos a hacer unha cousa, Loli. Vamos a pasar o número de teléfono de José. Damoslle as grazas a José por chamar. Gracias, José, buenas tardes. Gracias. Gracias. Pasamos, Loli, número de teléfono de José, vale? Mais unha lista con resto de teléfonos dos homes que chamaron ao programa para coñecerche. Ti xestionas a lista, Merce redactora seguirá falando contigo. Eu digo de sempre, se vos queredes coñecer aquí, igual que Lucía e Domingo se están hoxe conhecendo aquí, nos encantados. Eu tamén encantada en vir. Ojalá tedes moita sorte. Gracias, Loli, gracias. Aplauso para Loli, público, que o merece.